Eu nin machista nin feminista, non vou nin con Israel nin con Palestina, non me meto, igual que no de Altri, eu tampouco me meto. A min isto de politizar todo, eu é que non son nin de esquerdas nin de dereitas, eu son de centro, son do sentido común, son neutral. Esta é a neutralidade ideolóxica da que nos fala o conselleiro de Ensino, Román Rodríguez, no que é o último movemento da Xunta. Obrigar a todos os centros educativos a informar previamente de todas aquelas actividades que non estean incluídas no plan xeral anual. Unha medida que abre a porta a un veto arbitrario por parte da Xunta co fin de garantir esa neutralidade ideolóxica. Cal é o problema? Que esa suposta neutralidade é mentira. A educación, polo menos en España, nunca foi neutra e non o é agora. No. A educación en España é un aparello ideolóxico do Estado para preservar a orde social vixente, a da propiedade privada, a do patriarcado, a da obediencia, a do medo poder. É unha ferramenta de dominación da clase burguesa sobre a clase traballadora, por moito que che intenten vender outra cousa. Porque senón, quen define a neutralidade? O PP da Xunta? O Estado español en base á Constitución pactada co franquismo na transición? Iso non é neutralidade. Iso é dominación de clase disfrazada de sentido común, pero sempre movéndose nos estreitos marcos que permita a socialdemocracia no sistema capitalista. Esta suposta neutralidade serve para blindar unha ideoloxía, a da monarquía, a do catolicismo, a da autoridades en consentimento e a da normalización da explotación. Cando a policía entra nas escolas para falar de adiccións ou de seguridade, non é porque sexan máis eficaces cos profesionais sociais dedicados a isto, senón porque son o brazo armado do Estado. E ese é o modelo que queren que interiorice o alumnado, obedecer, calar, non organizarse. Cando un docente fala de loita feminista, loita polos dereitos laborais ou loita antirracista, pode converterse en sospeitoso de ser non neutral. A inspección, que actúa como vixiancia ideolóxica, persegue a quen se escapa do relato oficial. Mentres tanto, algunhas familias aínda rexeitan a convivencia co diferente e os discursos reaccionarios continúan impunes. Tamén, nun estado que se di aconfesional, a religión segue formando parte do currículo como forma de domesticación. Ademais, o capital penetra nas escolas a través de fundacións filantrópicas que o que fan é branquear a súa explotación laboral e fiscal. Amancio Ortega, Ana Botín, La Caixa. Quen precariza fora, educa dentro. Por non falar da formación profesional, que está sendo entregada ás empresas para que modifiquen os seus contidos en función das súas necesidades, en lugar dos intereses de formación da clase traballadora. É dicir, para conseguir man de obra barata e sumisa. En definitiva, non hai neutralidade ideolóxica nun sistema baseado na explotación, a desigualdade e a desmovilización. Unha educación verdadeiramente transformadora é necesariamente un perigo para o statu quo. Por iso, desde Ponterares en Común non calamos, porque queremos unha educación que forme para a loita, non para o sometemento. Unha educación pública, crítica, feminista, internacionalista e revolucionaria.